A Xunta de Galicia ven de completar un plan de reforzo tecnolóxico da atención primaria que supón un investimento de 1.970.000 euros para a adquisición de equipamento de última tecnoloxía nos centros de saúde e puntos de atención continuada de área sanitaria de Ourense, Verín e Valdeorras. Na nosa área sanitaria, a cantidade de pacientes crónicos e pluripatolóxicos é moi elevada, ao igual que no resto do territorio autonómico e nacional, pero coa peculiaridade que contamos cunha gran dispersión xeográfica e coa poboación moi envellecida. Atendendo este tipo de pacientes, dende a Consellería, no longo deste último ano dotáronse a totalidade dos centros de saúde, os 104 que dispomos, da última aparataxe máis sofisticada para poder atender este tipo de patoloxías. Este reforzo tecnolóxico cumpre varios obxectivos estratéxicos. Por unha banda, conseguir unha mellora tanto no diagnóstico precoz como no seguimento das principais patoloxías crónicas, entre elas a hipertensión, a diabete, a EPOC, entre moitas outras. Por outra banda, e o máis importante sobre todo, garantir unha correcta accesibilidade e equidade na asistencia sanitaria, achegando todos aqueles recursos que dispoñen no centro de saúde todos os profesionais ao colectivo da poboación, sobre todo os das zonas rurais, a poboación máis envellecida e, sobre todo, evitar esos desplazamentos para as persoas con unha mobilidade reducida. Este orzamento forma parte de diversas iniciativas de contratación que permitiron renovar e ampliar o equipamento dos 103 centros de atención primaria e 14 PAC da provincia. Durante os últimos meses, a área sanitaria dotou a maioría dos centros de saúde do seguinte equipamento. Serían, primeiro, un mapa para a medición da tensión arterial na casa, un aparello para medir a hemoglobina glicada, a PCR, e logo un gasómetro para realizar gasometrías tanto arteriais como venosas. Por último, o outro equipamento que se dotou a todos os centros de saúde da área, a provincia inteira, é este dispositivo, o MESI, que nos permite realizar un electrocardiograma, unha espirometría, unha pulsoximetría e o índice tobillo-brazo. Ten diferentes máis aplicativos que se poden utilizar, pero as principais cousas que podemos facer con el son esas que permiten o control do paciente crónico nos centros de saúde da área. En paralelo á chegada a distribución dos equipos, levouse a cabo un plan de formación intensivo que percorreu todos os centros de saúde desde o verán. En definitiva, o que se pretende nesta área sanitaria, cas intervencións de formación por todos os centros de saúde, é optimizar todos os recursos dos que dispón a nosa atención primaria. Este equipamento vai reforzar os diferentes programas de seguimento de pacientes crónicos que se realizan habitualmente desde a atención primaria e facilitarán o diagnóstico precoz e cribado de pacientes de risco, reducindo derivacións innecesarias e mellorando a calidade dos controis clínicos.